Unha manchea de contos. O señor Grosini era un panadeiro do norte de Italia. Era un home tranquilo e solitario. Os sábados pola tarde poñía o chapéu e ia dar un paseo polo centro da cidade. Un sábado, o señor Grosini puxo o chapéu para ir dar o seu paseo. Como sempre, parou diante da tenda de música. Pero desta volta non quedou fora mirando, non. Aquela tarde entrou na tenda decididamente para comprar un violín. Este é o que máis me gusta, dixo o dono da tenda sinalando un dos violíns que colgaban da parede. Gústame a cor de madeira. E ten 4 cordas. É un bo prezo. Ben, vou no levar. Non me envolva, xo levo así. E iso foi todo. Pagouno e buliu para a casa, xa que estaba impaciente por tocar. O que o señor Grosini non sabía era que estaba a piques de converterse na vítima da fantasma do violín. A fantasma do violín. O señor Grosini nunca sabía imaginar o que lle ia suceder nin nos seus peores pesadelos. Chegou a casa contento como un cuco. Ao pouco, non ben sacou o chapéu, comezou a tocar. Enchendo o cuarto de notas. A música do señor Grosini non podía ser peor. Era horrible. Nin sequera os paxaros eran quen de aguantala. Pero seguiu tocando. Sen decatarse de que só facía ruído e non música. De súpeto, cando as cordas do violín asubiaban como un gato ao lle pisar no rabo, unha figura fantasmal apareceu diante do señor Grosini. Miña raiciña, era unha fantasma, unha aparición delgada e sombría, co cabelo longo e crecho que lle tapaba parte da súa cara fraca e pálida. Obviamente, o señor Grosini case morre co susto. O corazón batíalle con tal forza que parecía un bombo nunha orquestra sinfónica. Pum, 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 pum. Tremendo como un flan, tirou co violín polo aire e botou a correr fora do cuarto. Uns días despois, xa recuperado do susto, o señor Grosini colleu o violín de novo. Pero, por si acaso, decidiu que o tocaría noutro cuarto. Os asubíos que saían do violín eran horrorosos, pero eses sons horribles semellaban a traer a fantasma, porque de novo apareceu ante o medoñento señor Grosini. Daba igual onde tocase o violín, na cociña ou no baño, na sala ou no recibidor. Daba igual que fose de noite ou de día, pola mañá ou a hora de cear. Sempre que o señor Grosini tocaba, a fantasma aparecía. Co paso do tempo, o señor Grosini acabou por acostumarse ao medo por tal espectro tenebroso. Todos os días pasaba o mesmo. A fantasma presentábase ante el e quedaba de pé sen mover un músculo para acabar desaparecendo a través dunha parede. Pregúntome onde vai a fantasma cando atravesa a parede. O señor Grosini tiña tal curiosidade que un día decidiu seguir a fantasma. Deixou preparado ao seu carón un pico coa punta ben afiada. Ao pouco comezou a serenata. En menos de 5 minutos,
apareceu a fantasma. E xusto despois, o espectro tenebroso marchou, desaparecendo, como sempre, pola mesma parede. «Agora ou nunca», dixo sacando o pico con determinación. O señor Grosini comezou a picar na parede ata que fixo un bo burato. E, para a súa sorpresa, detrás da parede apareceu unha caixa escondida misteriosa. «Que diaños é iso?», dixo sobresaltado. «Semella unha caixa vella. Ese é onde viva a fantasma». Sacou a caixa da parede e morría co medo cando a ía abrir, preparado para todo. Pero non había fantasma ningunha, senón un gran tesouro, un Stradivarius. O único en todo o mundo. O violín máis maravilloso que vido nunca. Desde entón é o único violín que toca. E como por arte de maxia, nunca máis volveu facer ruído. Agora tocaba tan ben que algúns expertos considerábano un dos mellores violinistas do seu tempo. Algúns din que non é o señor Grosini o que toca, senón as mans invisibles da fantasma do antigo dono. Pero ninguén o pode probar. Os únicos que coñecen toda a historia somos ti e máis eu. Shhh, silencio. O concerto vai comezar. Bravo, bravo!